Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal? Como están? Saúdos, benvidos ao Faladoiro. Rajoy non fará ministro a Feijóo. O presidente do goberno dixo hoxe en Baiona, estaba aquí nun cumio bilateral hispano-luso, que está de acordo con que o presidente da Xunta siga en Galicia e que non vai facer cambios no goberno porque facelo agora sería un sinsentido a falta de poucos meses para as eleccións xerais. Nesas xerais, Rajoy será candidato do Partido Popular e Pedro Sánchez candidato do Partido Socialista. Sánchez foi proclamado onte candidato nun acto cunha coidadísima posta en escena, farando diante dunha gran bandeira de España e con moito protagonismo da súa muller, un acto cunha posta en escena a americana, non? Que é algo que se comenta hoxe moito nas tertulias, tamén nos corredores dos parlamentos. Bueno, en Galicia hoxe facíase efectiva a ruptura do acordo que existía entre o PP e o PSOE para designar a Gómez Besteiro, o líder do PSDG, senador por designación autonómica, e para nomear 3 vacantes que había no Consello de Contas. O detonante desa ruptura de acordo foi a proposta dos socialistas de levar a ese órgano, o Consello de Contas, a Xaquín Fernández Leiceaga, que foi voceiro parlamentario do PSDG. O PP di que o acordo dicía que había que buscar unha persoa con perfil máis profesional e non perfil político. Bueno, veremos en que queda esa cuestión, e as que tampouco van nada ben son as negociacións entre PSOE e BNG para as deputacións. A falta de 2 días para o pleno de investidura, o Bloque insiste en que non vai apoiar o candidato socialista á Deputación de Lugo, o alcalde de Becerrea, porque está imputado. Bueno, son cuestións das que hoxe toca falar, tamén como están as cousas na nosa cidade, cos nosos tertulianos, 3 habituais do Faladoiro. Encarna Otero, historiadora. Que tal, Encarna? Hola, benvida. O catedrático de Filosofía da USC, Marcelino Agís. Hola, Marcelino, benvido, un placer. E o xornalista José Castro. Hola, Pepe, que tal? Benvido. Bueno, pois xa sabedes que nos toca empezar, como sempre, por Compostela, analizando como están sendo estes primeiros pasos do novo goberno. Hoxe houve primeira xunta de voceiros no Pazo de Raxoi, a primeira da nova corporación presidida polo alcalde, por Martiño Noriega. Falouse do número de dedicacións exclusivas que haberá neste mandato, do persoal eventual que vai dispor, cada grupo, en fin, de como se ten que poñer a funcionar o Concello, non? Pois nese pleno de Constitución que, como lembraba Encarna, é moi farragoso e moi longo, non? Pero que é imprescindible para que o Concello empece a funcionar. Bueno, pois agardábamos acordo, pero o que houve foi unha proposta de Compostela aberta ao grupo mayoritario. Os demais grupos van a estudar e o xoves haberá unha nova xuntanza. Así o explicaba o rexedor Compostela. De valorar a xuntanza de maneira positiva, fíxose unha proposta inicial por parte do grupo de goberno, bueno, unha proposta sintonizada ca nosa filosofía de como entender o que van a ser os custos cos representantes públicos, e teñen que provocar a administración, e quedouse nunha nova xuntanza para os xoves, non? O resto dos grupos fixo un estudio inicial da proposta e quedaron de facer incorporacións até o xoves desta mesma semana ás 12. Eu creo que hai vontade por todo o mundo de non dilatar moito o que debe ser o proceso do pleno de Constitución. Bueno, pois veremos se efectivamente hai vontade de chegar a acordos, digo eu, porque non lles vai quedar outra, non? Que chegar a acordos para que o Concello empece a funcionar, non? Porque estamos falando, non esquezamos dun goberno en minoría. Bueno, sempre é complicado chegar a acordos nestas cuestións de dedicacións exclusivas, que parecen temas menores, pero non o son, non? Porque hai que garantir que os grupos poidan realizar o seu traballo político, non? Agora que tanto falamos de racionalizar a administración, tamén hai que ter sentido a hora de facelo, non? A democracia ten un custo, non? Eso non se nos pode esquecer, Encarna. Digo, porque está ben forrar, pero hai cousas... Eu creo que hai varias cousas. A mí o que me gusta do que acabo de escoitar, porque foi o que acabo de escoitar, é que efectivamente obriga do goberno a facer unha proposta e deixar un tempo para estudala e que se presenten propostas alternativas. Eso a min é o que me gusta, digamos, o diálogo. Porque é un pleno que leva tempo,
porque, bueno, son as dedicacións exclusivas, é o personal que vai a traballar, son os organismos autónomos, porque Santiago ten o consorcio auditorio, que tamén, o sea, son moitas cousas, non? E hai que representar a todas as sensibilidades. Primeiro, a xente que traballa na oposición ou no goberno, ou, digamos, sin entrar no goberno, nas decisións plenarias, ten que ter tempo para preparar as cousas, ten que falar ca cidadanía, entonces, eso exixe unha dedicación exclusiva. O que pasa que eu creo que neste momento o Concello de Santiago estaba un pouco desbocado, por chamarlle así de alguna maneira, non? En moitas cousas, non? En moitas cousas. E entonces eu creo que hai que poñer un pouco de racionalidade. Primeiro, porque Santiago ten unha administración que é preciso recuperar, unha administración municipal moi boa, que é preciso recuperar para que faga o seu traballo e non estar desterrada, e segundo, porque todos os grupos municipales, que ao final só hai un máis dos que había, non? Anteriormente, pois teñen que ter a súa representación nos organismos, teñen que ter capacidade de poder traballar, teñen que ter instrumentos municipales que xa existen para poder traballar, entón eu por eso decía que sole ser un pleno bastante longo, e a preparación dese pleno tamén leva tempo. Entonces, bueno, pois, e a mí me parece ben que nadie diga nada, porque as cousas non hai que filtralas, hai que traballalas entre os grupos. Eu xa sei que na prensa me vades a dicir que non, na comunicación, pero eu creo que as cousas se preparan e logo se contan. Pero primeiro teñen que estar acordadas, porque senón non está ben. Bueno, falábamos de racionalización e, bueno, pero con sentido. Estamos nun momento no que os xestos, calquera xesto é importantísimo, non? Aquí estamos mirando todo con lupa, non? Polo momento político no que estamos, Marcelino. Ti como estás a ver un pouco estes primeiros pasos do novo goberno, a ver, de Santiago? Bueno, a min recórdome unha anécdota que contan de Castelao cando xa elexido diputado, creo que lle comenta Otero Pedrallo, e agora que? E eu creo que estamos nesa encrucillada. Gañamos as eleccións, incluso demos un pouco a sorpresa, pero agora trátase de gobernar e o que os cidadáns de Compostela supoñou que están agardando é que o primeiro xesto é que este goberno sexa bastante menos gravoso co anterior, o sea que supoño que no que se refira a dedicacións exclusivas, etc., terán menos e o farán mellor con menos dedicacións exclusivas. É o que estamos esperando todos os composteláns, porque do outro xa tiñamos, non? Bueno, así que os xestos sí que son importantes, non? Os xestos son importantes, e sobre todo cando os xestos levan aparellado, bueno, pois a axustarse o que son os tempos, e os tempos invitan, bueno, a dar exemplo, a que os políticos non estén moi afastados da realidade, a que se os cidadáns o están pasando mal, pois eles sexan os primeiros en que dan mostras de que se pode facer de outra maneira, etc. A ver, Pepe. Bueno, eu pouco máis me queda que engadir, non? A política de xestos realmente é o que asistimos a toda agora. En Madrid, en Compostela, na Coruña, asistimos a tanta política de xestos que o primeiro día, o día seguinte da toma de posesión, ou o primeiro día de traballo despois da toma de posesión, a noticia era que Carmena en Madrid chegou 1 metro, o alcalde da Coruña chegou andando. Ada Colau fora un desafiuzamento, non? Efectivamente, Ada Colau un desafiuzamento. Outros chegou en bicicleta, ou de Valencia. En fin, esta é a política de xestos. A política de xestos é a toma de posesión misma. En Europa é moi normal. Sí, en Europa é normal. É normal, claro, é normal. Por eso digo que é normal, que non debía ser noticia, pero que ao día seguinte xa ninguén foi en metro, ninguén foi en bicicleta e ninguén foi andando, senón que cada un, o de Valencia foi no coche oficial, e os outros irían no seu vehículo por razón práctica, non por outra historia, senón porque, oye, se tes un par de kilómetros de desplazamento e podes chegar en coche rapidamente, pois non vas andando pola rota. Entón, que quero dicir? Quero dicir que a política de xestos ten que transformarse en proxectos, en acción concreta, porque gobernar é toparse ca realidade e xestionar aquelas historias, aqueles asuntos que preocupan aos ciudadanos. O tráfico, os residuos, a educación, a sanidade, nas parcelas que lle corresponden aos concellos, que Encarna sabe moitísimo máis que nos desto, non? Moitas, en algúns temas, poucas, claro, depende do tema, non? Por exemplo, o desafiuzamento, do que tanto se fala. Teñen moitas competencias que xestionar e ao mesmo tempo non teñen tantos recursos, non? O que non é política de xesto xa é a vitola co que chegaron moitos destos novos políticos aos concellos ca intención de repartir. A min pareceme ben repartir os desafiuzamentos, os rapaciños que están pasando fame, toda esta xente hai que axudala. Ahora, tamén teñen que preocuparse por xerar recursos para
poder repartir despois. A ver, Encarna. No, eu decía que na política de vivenda os concellos teñen moitísimas competencias, non te creas, Susana, porque primeiro, teñenas eles mesmos a través das propias competencias que lle dá o planeamento para facer vivenda protegida, por exemplo. E logo, son os intermediarios que a Xunta, porque a Xunta ten transferida a competencia en políticas de vivenda e cos recursos que os ten o Estado. Entonces, os concellos son os que teñen capacidade de negociar todo eso. Vivenda en alugueiro, digo, porque o plan de vivenda, que efectivamente é un plan de vivenda cuatrienal e que se fai desde o Estado, hai un organismo que se reúne todos os meses cas comunidades autónomas no Ministerio de Vivenda e efectivamente aí hai moitísimas capacidades que algunhas comunidades exercen, véxase no País Vasco, que teñen un porcentaxe enorme de vivenda en réximen de alugueiro, con diferentes variedades, etc. E logo os concellos, teñen moitísima capacidade de negociar cos bancos. Moitísima, porque o concello... Porque falas moito deso estes días, non? Se o concello pode ou non pode facer a hora de evitar o desafiuzamento, por exemplo, non? O concello é un gran recaudador. E hoxe en día toda a recaudación vai por contas bancarias, absolutamente todo. Eso é unha forza inmensa para poder negociar, pero inmensa. Sí, pero cuidado con eso. Porque é moita tesourería. Tesourería que efectivamente tú tes capacidade de negociar, aparte os recursos que te veñen do Estado tamén son contas en tesourería e o interés diario, entonces tes capacidade de negociar tamén, capacidade de negociar e efectivamente de decir, bueno, de sentarte de ti a ti, é dicir, de sentarte de ti a ti e de facer determinadas cousas. Hai moitas capacidades, o que hai é que ter esas prioridades. Encarna, eso, vamos a ver, a min eu creo que os concellos teñen moita forza e moita capacidade de negociación, sentándose a unha mesa. E falando. O que non é de recibo, e digo, e vou explicar brevísimamente, é unha postura radical e visceral en contra dos desafiuzamentos. Eso de declarar Compostela libre de desafiuzamentos, a mí parece ben, pero é cantejondo, é pa galería. Primeiro, porque non teñen competencias. Segundo, porque rexeitar os desafiuzamentos por principio de forma radical é atentar contra a clase media que chegamos a ter un piso gracias á política de hipotecas que practicaron os bancos. Eso por un lado, perdón un segundo, que acabo. Segundo, se eu, ciudadano normal e corriente, cheguei por os meus recursos económicos a mercar un piso ou dous para poñer en alquiler no mercado como complemento dos meus recursos de cara á xubilación, hombre, paréceme que teño direito, tanto direito como os que entraron a alquilar ese piso e despois non pagan. Entón, quen vai a alquilar un piso se che van a facer un escrache cando... Pero eu creo que, Pepe, falamos de cousas diferentes. Tú falas de unha parte da vivenda, eu falo das políticas sociales de vivenda. Falábamos de sentarse a unha mesa cos bancos. Efectivamente, eu falo de xente que perdeu o traballo, que se quedou sin recursos, que se atopou con unha situación perversa, que ti sabes tan ben como a min, que aquel piso estaba valorado por riba do valor real, que foi unha hipoteca do 100%, que se atopa con que dá o piso en dación en pago e aínda ten que pagar cando non ten recursos. Estamos falando desas cousas, eu non falo do... Entonces, o que poden facer os concellos é algo moi importante que negociar para que haxa políticas de vivenda en aluguer, porque eu creo que tamén hai que facer algunha transformación. Isto da propiedade como ancoramento, cambiar, o sea, unha persona de 30 anos ten que ter dereito a vivir autónoma. Eu creo que eso, cando digo 30, digo 25, por poñer a media europea, nunha vivenda que teña un custo determinado, o mellor esa persona ten que pagar 90 ou 100 euros de aluguer, sobre todo se o salario que recibe de 700 euros. O sea, estamos falando deses criterios, e eu creo que hai os concellos, eu sempre falo de política social de vivenda en alugueiro, sempre, porque creo que é o racional, que ademais a tendencia europea, non? Outra cousa é esa socioloxía que dicen que os galegos necesitamos unha propiedade, non? Pero falo deso porque Galiza ten 290.000 vivendas sin ocupar, e me refiro a eso, non? Entonces, non se trata, eu estou en contra da caridade, estou en contra do gratuito, non, o que ten que haber é políticas sociales que reequilibren o que é desigual. Deso, Pepe, falamos. Falabades algo, no fondo non era tan distinto que dicíades, non? Porque eran cousas diferentes. Marcelino.
Non sei se sobre esta cuestión... Bueno, eu creo que antes de implementar calquer tipo de política de vivenda ou de outra cousa, terán que primeiro montar todo o que organigrama, os equipos, saber que persoas van a estar ao frente, cales serán os seus colaboradores, e creo que esa é un pouco a fase que estamos vivindo, non? O Concello gañaronse unhas eleccións, pero realmente é unha maquinaria complexa que hai que poñer a funcionar. E estamos xusto nesa encrucillada, e despois, bueno, pois depende da sensibilidade que teñen efectivamente para levar a cabo políticas de vivenda e de tantas outras cousas que hai que facer, confiando no que antes decía, que teñan a inteligencia suficiente para que non sexa un lastre para os cidadáns, que sexa un equipo, un goberno que solucione problemas e que, se pode ser, non lle custe excesivamente. Eso é un pouco a cousa. Eu creo que eso, complementando o que dice Marcelino, eu creo que hai algo moi importante. Eu digo por Santiago porque coñezo máis, pero me imagino que será parecido en todos os sitios, non? Hai unha función pública con xente moi boa, que efectivamente teñen vocación de servizo público. E eu creo que eso debe ser o elemento mayoritario. Logo, a millor, porque tamén habrá que modificalo, pero eso sí que só se pode modificar a nivel de Estado. Tal como está neste momento a situación dos concellos, é verdad que, por exemplo, xente que se xubila ou cando tes que prestar máis servicios, a veces estás coutado polo Estado respecto de ampliar as plantillas. Eso é verdade que é unha realidade, non? Pero eu coido que aínda así que eso haberá que modificalo, o criterio de servicio público, por tanto, a administración pública, que garante o principio de capacidade, de mérito e de igualdade de oportunidades, é moi importante, e eu polo que sei, máis ou menos, as administracións locales nas cidades, non digo noutros sitios máis pequenos, pero nas cidades, teñen personal que hai que poñer en valor e que traballe e que está cualificado e usalo. E no caso de Santiago é evidente, porque a cidadanía pagamos durante 4 anos 700.000 euros por xente reduplicada. E iso non pode ser. Iso non pode ser. Non pode ser. Xa pareces de Podemos, non? Non, isto o dixen aquí moitas veces e é unha realidade. O que é certo é que hai que racionalizar a administración e aproveitar os recursos. Bueno, os pactos que se están fraguando, que pois tamén se fala desta cuestión, non? Buscar o perfil... Un dos requisitos, non? O perfil adecuado para o posto de traballo e se tes xente que podes contar aproveitala e racionalizada. O que non pode ser é, porque cambie o goberno, que cambien tropecentos funcionarios e que leves a túa xente para aí, que é multiplicar o gasto público en detrimento da inversión productiva para os ciudadanos. Isto sí que non é... En Italia, por exemplo, que tiveron, pois non sei, tantos gobernos como anos prácticamente pasaron desde a Segunda Guerra Mundial ata os últimos anos que hai máis estabilidade, ali o país funcionaba, e funcionaba de maravilla. Por qué? Porque tiñan unha administración pública eficiente. Pero aquí cambia a administración, e a toda agora, ou ata fai pouco, cada novo goberno levaba consigo os seus asesores, cargos de confianza e demais, non? Cando non remudaban os funcionarios de carreira que estaban establecidos no Consello. Isto non pode ser. Isto non pode ser, baixo ningún concepto. E logo, só un engadido, Marcelino, e logo xa decir que os funcionarios son servidores públicos. E goberne quen goberne, xa levamos uns anos, xa, goberne quen goberne, eles teñen que facer o seu traballo. E o goberno o que ten que ter é a garantía de que aqueles funcionarios lle van a decir como hai que facer as cousas legalmente e conforme a administración, que a administración é moi garantista. E iso que ten que ser. Bueno, sí que fiarse dos funcionarios, Marcelino, co cal concordarás, non? Porque... Pero non falamos da universidade, falamos do Concello. Bueno, falaba Pepe antes de perfil adecuado, non sei se vos parece que o alcalde de Becerreá, Manuel Martínez, ten o perfil adecuado para ser presidente da Deputación de Lugo. Bueno, falamos moito estes días das negociacións entre PSOE e Bloque para ese nomeamento e os nacionalistas, sen dúbida, non lle parece a persoa adecuada, non? E máis, están totalmente en contra e non van a apoiar o PSOE se mantenga ese candidato, non? E a razón é unha imputación por unhas obras no Concello nun concello próximo, Porto Marín me parece que é, pero non quero errar, Porto Marín. Bueno, non sei a vos que vos parece este culebrón, que non é unha palabra que a Academia admita, pero que é a que máis me pega, non? Con cousas que estamos vendo estes días, non? Que ás veces non son moi edificantes, non? Estas cousas que pasan entre os partidos. Marcelino, te que sensación tes aí vendo
É que neste caso temos un precedente, que é o que pasou con Orozco, alcalde de Lugo e candidato polo PSOE a repetir na alcaldía, que non repiteu porque o BNG e os demais pois lle puxeron a proa precisamente por temas deste tipo, non? E supoño que non cambiarían de criterio con respecto ao presidente da Diputación de Lugo. En consecuencia, eu penso que se vai a repetir a cousa. A pelota está entón no tellado do Partido Socialista, non? Pois eu penso que sí, porque si con Orozco realmente tensaron a corda hasta o punto de que non repetira como alcalde, pois supoño que coa presidencia da Diputación de Lugo pasará exactamente igual. Terán que propoñer outra persoa si queren ter a presidencia da Diputación de Lugo. Eu creo que isto é unha tendencia que non só está en Lugo, está en todo o Estado, non? Xa vimos cargos públicos que dimitiron ou non accederon ao posto por imputacións. Eu creo que o tema das imputacións hai que tomalo moi en serio. Moi en serio, é dicir, cando un xulgado decide imputar será porque ten probas. Outra cousa é o xuicio final. Pero eu creo que os cargos... Ainda que non falemos dun caso de corrupción. Sí, non, corrupción é outra cousa, digo imputación, porque efectivamente creo que imputación é diferente a corrupción, son terminoloxías diferentes. A imputación pode ser que tú fixeras algo que non está ben feito. Corrupción quere dicir que te beneficiaches personalmente. Ben seña a ti ou para algún membro da túa familia. Eu creo que son cousas diferentes, non? A imputación, neste caso, por unhas obras. Pois tería que mirar, o sea, habría que mirar toda a documentación, porque é verdade, e volvo a repetir, que a administración é moi garantista e, efectivamente, absolutamente todos os mecanismos de funcionamento están reglados. Desde o contrato, hasta a xudicación, hasta os pregos, que teñen que non, o sea, todo eso, non? E me imagino que irán por aí as cousas. Non estamos falando dun aproveitamento personal nin familiar, non? Entón, eu creo que estas cousas hai que tomalas moi en serio, porque temos que volver a devolverlle á administración o seu funcionamento garantista, que está un pouco perdido, e evidentemente, e por tanto falo de imputación. Entón, eu creo que iso tamén hai que miralo, é dicir, os concellos deben de funcionar perfectísima e transparentemente cas súas propias normas administrativas, sin que a xusticia entre polo medio. Eu xa me gustaría que a xusticia só intervira en casos de delitos, pero delitos graves, non? Que, bueno, pode ocurrir, pero me gustaría máis que as administracións e os partidos resolveran os seus temas sin ter que cargar a xustiza, porque xa é demasiado, non? Entón, eu creo que nestes casos, pois se efectivamente hai algún comportamento que non é o correcto dentro da administración, é un peligro. É un peligro. E me dá igual que seña un alcalde, un concelleiro, que fai un papel mal. Non pode ser. Non pode ser, porque hai empresas detrás que deben de ter igualdade de oportunidades, igual que hai funcionarios que teñen igualdade de oportunidades. E tú tens que respetar os pregos, as convocatorias, as contratacións, todo o que se fai, o que a administración fai, e que a administración é unha gran fornecedora de traballo externo. Bueno, así que non ves o alcalde Becerra como un bo candidato para presidir a Diputación de Lugo, dadas as circunstancias. Dadas as circunstancias. A ver, Pepe. A min pareceme ben que o BNG poña o listón alto e non que ir a votar ao señor Martínez como candidato a presidir a Diputación de Lugo, si ese é, digamos, o listón que ten o BNG para todos. Eu coincido además co que acabas de dicir, Encarna, que, bueno, habendo tanta xente que non está imputada, pois por que acudir a un imputado? Non? Ahora bien, dito isto, como din moita xente, por que o BNG leva gobernando 2 anos co señor Martínez de vicepresidente da Diputación, acudindo a roldas de prensa para explicar os acordos da Corporación Provincial, e non rexeitou o señor Martínez en estes 2 anos? Completamente de acordo. E por que o rexeita agora? Estas son as incoherencias da política. Este é o camiño non me casa. Cal é a razón oculta por que o Bloque agora rexeita, non quero o señor Martínez, e ata agora 2 anos que leva de imputado o aceptou? Seguramente porque está en xogo tamén a Diputación Provincial da Coruña. Ou a de Pontevedra, non? E a de Pontevedra, non? Claro. Entón, bueno, que a política sexa clara, non? Que non nos queiran engañar con bisutería, como facían cando iban a conquistar América, que levaban espellos a cambio de plata, non? Entonces, bueno, este é o que hai que poñer en riba da mesa. A mí parece unha versión política do Ar de Lucus, que acaba de ter lugar. Con gran éxito. Con gran éxito como de sempre, público e crítica, non?
Pero hombre, estamos de acordo, seamos Pepe, sinceros, non? Neso estou completamente de acordo. Igual, se despois entramos no nomeamento, Home! o no nomeamento do señor Besteiro... Claro que entramos, a volta da Publi, non te preocupes, claro que entramos aí tamén. Pois aí ao menos despacharemos a gusto. A gusto. A ver, Marcelino, igual ten algunha teoría de por que pasa isto neste momento. Máis que unha teoría, eu estou en completo desacordo con Carla, porque eu creo que despois do que levamos visto verbo das imputacións, ela decía que había que tomalas moi en serio. Eu creo que cada vez hai que tomalas máis en broma, porque temos visto cantidad de cargos, cantidad de políticos, algúns que tiveron que deixar o seu cargo e que se foron para casa, e que logo a imputación, a famosa imputación, quedou en nada. É dicir, que estamos diante dunha figura xurídica realmente tan delicada para os cargos políticos que unha vez que se resolve na vía judicial a imputación correspondente e sae sen cargos a persoa que estaba imputada, que tipo de, digamos, que tipo de pago lle dá a sociedade ou lle dá o mundo judicial a esta persoa que o perdeu absolutamente todo. E non son un caso, nin dous, nin tres, é que xa estamos asistindo en todos estes anos a que casi é unha especie de mal común que haxa políticos imputados de todos os partidos e que moitos deles logo queden nada o tema. Por lo tanto... Eu aí discrepo, eu creo que efectivamente a transparencia sempre ten que ser o criterio polo que se move o político, primeiro, en calqueira dos seus funcionamentos, e segundo, nas tomas de decisión. Eu teño clarísimo eso, e cando hai unha imputación, pode ser que logo haya unha sentencia judicial absolutoria, pero pode haber que haxa unha responsabilidade política que a sentencia judicial non cobra. Entonces, e o temos aquí en Santiago o caso máis próximo, non? Bueno, pois como se adjudicaron determinadas concesións, que ao mellor estamos falando de concesións millonarias e cousas deste tipo, os pregos, como se fixeron, e entonces eu creo que eso Marcelino... Aquí en Santiago, creo que eran 7 concelleiros e concelleiras que estiveron imputados por nada, absolutamente por algo, nada. Marcelino, por algo, en que quedou a cousa en Carla? Por algo moi grave, políticamente. Políticamente, porque os xuíces tamén dictan as súas sentencias. Foron condenados e logo en apelación foron absoltos, en apelación, pero en primeira instancia foran condenados. Deso estou falando, de persoas injustamente imputadas. Pero hai responsabilidade política respecto de como se fan as cousas. E como se trocean contratos para que non teñan que ir a... Disculpa, pero antes decías que confiabas plenamente na profesionalidade dos funcionarios. No caso que estamos a falar, xustamente, había un informe que desencadenou todo o problema dun secretario dun concello. Oye, si confiamos nesa cualificación técnica, que non podemos estar dicindo para unhas cousas A e para outras cousas B. Eu creo que é un bo exemplo de que as imputacións, moitas veces, son un problema xudicial para os cargos políticos e que logo non hai forma de devolver a presunción de inocencia, a honorabilidade, o cargo político que se estaba desenvolvendo, a imaxen que se gastou en todo este tempo na opinión pública, etc. Creo que o tema das imputacións realmente está tendo uns custos que eu decía antes tomalo en broma, non é tomalo en broma, pero vai haber que darlle unha voltiña ao tema das imputacións, porque sin excepción está perxudicando os cargos políticos. Digo, sin pararnos ahora a ver de que partido falamos. Non, eu falo, mira, no caso de Santiago, precisamente, o secretario do Concello foi apartado e nomeado un novo secretario porque ese secretario estaba facendo informes que non lle gustaban ao equipo de goberno. E o novo secretario foi o que fixo o informe que logo, e como foi restituído ese secretario? O sei eu, eu sabedes vos, por unha sentencia judicial recuperou a plaza que lle correspondía, porque estou falando ben, verdad? Estás falando ben, e Marcelino tamén, que cada un ten o seu punto de vista, que de feito por eso houbo pronunciamentos distintos, non? Por parte da xustiza. Non, porque precisamente a imputación veu derivada de afastar os cargos, de afastar os cargos políticos a funcionarios públicos para que fagan informes favorables ao que eles queren facer. Aí está, non é porque non queira abordar o tema, é
e que francamente vos diga, falámonos tantos días e tantos meses, pero agora porque saiu, non? Non, Susana, eu só quería aclarar en que condicións se fixeron determinadas cousas e a mí non me gusta mirar para atrás, xa está. Ora me gusta mirar para diante, Pepe, me gusta mirar para diante. Hai algunha imputación que máis parece un pretexto político para zurrarlle o contrario que realmente un casus belli, un caso delictivo. No caso que nos ocupa do señor Martínez, eu estou convencido que esta persona actuou da forma máis honrada de boa fe con esa historia de Porto Marín, que non recordo agora exactamente o que foi, pero unha carretera que asfaltaron ali, unha minucia, vamos. Aí non hai nin corrupción, nin hai nada, sino que hai aplicar o sentido común, que moitas veces o sentido común contradice a lei fría e dura les sed les, que din os xuristas, non? Pero bueno, ti sabes o que ti estuveches aí, non? Moitas veces dicía o sentido común, tiña que actuar así, pero non podo porque estou encorsetado, non? Pero é así, e seguro que Martínez actuou, oye, aplicando o sentido común e non cometeu absolutamente ningún delito. O que pasa que agora zurranlle baixo o pretexto da imputación. Facemos pausa, pero, bueno, non sei se Martínez queres dicir algo, senón, bueno, pois facemos pausa, se vos parece, para a publicidade, e a volta falamos xa tamén da lea que hai entre PP e PSOE, pois por o nomeamento de Besteiro como senador, que estaba previsto para hoxe mesmo, as vacantes no Consello de Contas, bueno, pois todo ese teatriño, alguén falaba disso antes de empezar a tertulia, que estamos vendo tamén estes días. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos no Faladoiro. Hoxe sentan connosco Marcelino Agís, Pepe Castro e Encarna Otero. Temos algo menos de 20 minutos de programa. Quedámonos falando da ruptura do acordo entre PP e PSOE, da que tanto falamos a semana pasada, para nomear a Gómez Besteiro senador e para renovar 3 vacantes no Consello de Contas, vacantes que datan de hai moito tempo, non? Había, por fin, acordo entre os grupos maioritarios, moi criticado polas forzas minoritarias do Parlamento, por AGE, polo BNG, e o que vemos é que se rompe ese acordo, pois por qué? Pois porque ao Partido Popular non lle gustou a proposta que fixo o PSOE para o Consello de Contas, non? Xaquín Fernández de Eiceaga, que foi voceiro dos socialistas na Cámara, o PP di que o acordo dicía que había que buscar persoas cun perfil pois máis profesional e menos político. Bueno, pois así quedan as cousas, eu antes de marchar a publicidade falaba de teatriño, non? Ás veces pasan estas cousas, non? Que se escenifican rupturas de acordos e de seguido se retoman, bueno, isto ás veces forma parte do guión, non? Pero hoxe había un pleno convocado que non se celebrou, así que de momento a cousa segue como está. Pepe, ti que impresión sacas? Eu non moi boa. Ti, a ver que me contas. É unha impresión isto é difícil de explicar aos cidadáns, non? Porque pasa isto. Non entenden nada do que está a ocurrir na propia sociedade. Están recuperando as vellas políticas. Están poñéndose de acordo, intentando poñerse de acordo, que ao final non se poñen de acordo, para repartir cargos. O Consello de Contas, unha institución que figura no estatuto, que está para fiscalizar as contas da comunidade autónoma. O valedor do pobo levaban 2 anos ou 2 anos e pico sin a persoa en funcións, non? Efectivamente, en funcións para cubrir unhas vacantes que existían aí. E non se puxeron de acordo. E cando se poñen de acordo os 2 partidos maioritarios que hai en este país? Cando o señor Besteiro perdeu o seu posto de traballo, ou perde o seu posto de traballo pasado mañán na Diputación de Lugo, e necesita un cargo para seguir cobrando a fin de mes un salario público, din que para, bueno, tamén ter unha representación institucional que me parece moi ben. Digo o señor Besteiro, non porque sexa o señor Besteiro, digo o mismo pensando cando a Fraga lle pasou o mismo, e cando a Griñán en Andalucía lle pasou o mismo. Quero decir que as institucións públicas, o Senado, por exemplo, é unha institución tal como está configurado perfectamente inútil, sempre están falando de convertilo en Cámara Territorial, e ao final resulta que é unha institución para repartir cargos públicos para a xente que queda descolgada nas comunidades autónomas. E a min isto non me parece de recibo, pareceme volver á bella política e darlle argumentos
a estas forzas emerxentes que están aí e que están falando da casta, non? Sin que isto signifique nada contra o señor Besteiro, simplemente a efectos teóricos, non? Entón, PP e PSOE non se poñen de acordo para a gobernanza da comunidade autónoma en nada, no que levamos de legislatura, e intentan poñerse de acordo agora para repartir cargos e resulta que o rompen por quítame ya esas pajas ou porque non estou de acordo contigo por outras razóns, porque aí ten que haber algunha razón de fondo pola que o PP rompe o acordo ao que chegara inicialmente, porque o caso de Leiceaga eu creo que está plenamente justificado se comparamos a xente que está no Consello de Contas, o señor Palmou, que foi alto cargo da Xunta de Galicia, o do Siteo Rodríguez, ou incluso José Antonio Redondo, que propoñían agora para ocupar o cargo. A disculpa non é que Leiceaga fora voceiro do Parlamento, sino que ten que haber outras razóns que a min en este momento escapan. Bueno, en todo caso, espectáculo pouco edificante. Espectáculo nada edificante. E por aquí, en carne, Marcelino, vos como vedes? Bueno, eu vexo, primeiro, como un berrinche, e segundo, de unha frivolidade extrema, nun momento político serio. Primeira cuestión, o sea, suspender un pleno extraordinario por eso, e que non dean argumento ningún, que non dean argumento ningún, como os que están dando, porque entonces a cidadanía pode pensar que están tomando pelo. En segundo lugar, eu coido que o PP e o PSOE non queren asumir que o 24 de maio a situación mudou. E o bipartidismo xa non existe. Se poden resistir e agarrar, efectivamente, te podes resistir e agarrar, pero a min, que este reparto de postos se faga entre dous, cando a realidade política e social xa é outra, e que nin siquiera escoiten a ninguén, me parece moi grave. E logo xa, bueno, os argumentos que dan, é que vamos, de risa, non quero repetir o que dixo Pepe, porque sería repetir os mesmos argumentos. Pero eu creo que a cidadanía galega nos merecemos outros gobernantes, sinceramente o digo, sinceramente o digo, nos merecemos outra xente que traballa prol da xente que faga cousas positivas, que recupere o tecido económico, que pense nas persoas, porque isto é, de verdad, a mí me recorda eso, un neno de un ano, ou unha nena, me dá igual, que non lle dan o chupachú. E entonces dice, e penso como Pepe, que detrás hai algo que Feijóo non quere desvelar, que veremos o que é, porque o argumento con Xaquín Fernández Leiceaga é absurdo. Por lo tanto, algo, se o está presionando Pepe, que o diga, non o sei, pero algo hai detrás que, bueno, pois se sabrá, porque ao final Galicia é moi pequena. Marcelino, ti que reflexión faz? Bueno, pois mira, a primeira reflexión é que eu voto en falla, en xeral na política, bastantes máis consensos institucionais. E este caso realmente que mo pon en bandexa para decir o que penso ao respecto. Creo que debería haber bastante máis negociación, diálogo entre todos os partidos. E en cambio, a veces por pose e a veces por realmente disparidade de criterios ou estrategias electorales, non hai consensos, por exemplo, neste tema de nomeamentos de cargos ou noutros temas que teñen que ver con a aprobación de leis que afectan a intereses importantes de Galicia. Eso voto en falla e moitas veces se sacrifica pola loita política ao curto prazo, se sacrifican temas que son moi importantes a medio ou a longo prazo. Neste caso concreto, pois a opinión pública non temos todos os datos, porque obviamente eu penso que o perfil das persoas non é suficiente para non explicar un consenso, porque todos os nomes que saíron son nomes de persoas experimentadas, con experiencia universitaria, con experiencia política, é certo, pero a experiencia política tamén debe ser un valor e non un aspecto negativo. E por outra parte, creo que aínda que no Parlamento de Galicia ten maioría absoluta o Partido Popular e o segundo partido é o Partido Socialista, pois se debería escoitar a todos os grupos. De eso falaba precisamente cando aludía un pouco ao consenso institucional. Hai temas que deberían ser temas de consenso, pero aquí casi estamos afeitos a que a categoría neste tema é a liorta permanente e a falta de acordo. Pois non, hai determinados temas nos que debe abrirse a todos os grupos e debe haber un consenso, que persoas de consenso hainas e as que se están barallando para o Consello de Contas concretamente, eu creo que deberían ser persoas de consenso polo perfil que teñen. E en canto ao Senado, pois efectivamente, é esa eterna reforma que nunca chega, e o Senado, como pasa coas diputacións e outros órganos políticos, poderían ter unha importantísima función, a pouco que tamén se puxeran de acordo nos temas importantes, reforma da Constitución, etc., e se dedicaran a cambiálo. Pero se non hai consenso para os temas pequenos,
cal é o partido ou o goberno que se vai atrever a poñerse a cambiar a Constitución porque está pendente a reforma ao Senado. Ningún, porque saben que abren a caixa de Pandora e abren a liorta sen tregua. Non? Eu creo que Marcelino dixo unha cousa que eu quero retomar que me parece moi importante e ademais que debemos reflexionar con sosego. O Consello de Contas é un organismo auditor moi importante. Sí, claro, claro. Moi importante. Entonces, que as persoas que ali teñan experiencia, parece fundamental. E a experiencia só acolles estando na administración tamén. É dicir, tú tes que ter a formación, tes que ter a capacidade e logo tes que ter a experiencia, porque vas a auditar. E nese sentido, eu creo que estar nun momento en un posto político ten que ser un ben, porque ademais temos que supor que a xente, cando cambia de posto, vai a funcionar como servizo público e que vai a auditar as contas de que enseña da Diputación, dos concellos, de que enseña e dos organismos autónomos con criterios de auditoría. E o que necesitamos é que a mellor xente esteña ali. Por lo tanto, eu quero decir isto, veñan da formación política que veñan, me dá igual. Creo que é algo moi importante, porque non se pode estar improvisando toda a vida. O que hai que ver é cal é o perfil da persona e se ese perfil é adecuado para ese posto de traballo. En este caso, Leiceaga, evidentemente, reúne todos os requisitos para ocupar o posto de auditor de contas. Ahora, hai un segundo punto en Carna que o Consello de Contas está auditando as contas de Galicia, pero está nos presentando as contas de fai 3 anos. Entón, a Galicia, de que lle sirve, de que nos sirve aos galegos coñecer agora que o Concello X ou o Concello Z non presentou adecuadamente as súas contas, o seu balance, etc., 3 anos despois. Eso non sirve de nada, porque a quen lle piden responsabilidades. Entón, o que hai que plantexarse, se o Consello de Contas vai a ter esta función de presentarnos as contas de 3 anos para atrás, pois é mellor cargárselo por mazo. Non, Pepe, darlle medios, darlle medios necesarios para que funcione adecuadamente. Pero desta forma non nos sirve que nos estén pelexando por ocupar un posto que vai ser ao final un posto de traballo inútil. Inútil para o país. De calquera forma, o Consello de Contas, pola súa propia natureza, non pode levar ao día como nos gustaría o tema de auditar as contas dos organismos. Pero con un ano de decalaxe igual sí, Marcelino, con un ano para coller mandatos. Con un ano xo teñen que presentar as institucións e todos os organismos, con un ano, porque é exercicio vencido. E logo, son organismos de toda Galicia, as universidades, os concellos, é dicir que eu creo que hai temas que son absolutamente imposibles leválos ao día. E vamos, dame... Marcelino, resulta que ti e máis eu temos que cumplir a legislación vixente. Temos que ir pola rúa co automóvil, co coche, parar nun semáforo, respetar, non entrar por dirección prohibida. A pé tamén temos que ir. Resulta que os concellos saltanse a torera a lei. E as diputacións e todos os organismos, os que teñen que reportar ao Consello de Contas. Hombre, non. Para iso temos unha administración que sexa eficiente e exixente. Temos un parlamento e que fagan desfilar por ali os señores que incumplen a legislación vixente e que den contas da súa existencia. Estou de acordo con Debera ser así, non? Ten que ser así. E para iso todos os organismos teñen que funcionar ben. E non se pode facer pim pam pum según con que. Eu creo que dunha vez por todas temos que dotarnos, o digo así, de un funcionamento institucional un rigor áxil, riguroso e eficaz. A ver, antes de rematar, que falemos moi brevemente, inda que sexa de Rajoy e de Pedro Sánchez, non, por distintos motivos, de Pedro Sánchez por ese acto de onte no que era proclamado o candidato, que non sei que vos pareceu a vos, pero xe moi comentado, non, o uso da bandeira, e hai unha, bueno, pois moitas voces, non, falando dese protagonismo da bandeira e de que non é de ninguén e é de todos, e toda esta cuestión que sae sempre que sae o tema da bandeira. E despois de Rajoy, non, que hoxe dicía pois que non fará cambios no goberno porque por o tempo que queda ata as eleccións pois non paga pena e non tería sentido. Non sei se Rajoy nos di que Feijóo vai seguir sendo presidente de Galicia, que xa dixo Feijóo por activa e por pasiva. Non sei vos que se vos ocorre, Pepe, ti empezando por aí, seguir sendo presidente de Galicia por agora, porque ir agora para Madrid a un cambio de goberno, un cambio no partido, eu creo que sería un suicidio político para o propio Feijóo, non? Pero segue sendo valor en alza do Partido Popular. É un activo moi importante para o partido e eu teño a sensación, eu non teño contactos
nin no Partido Popular, nin no Partido Socialista, pero tiña a sensación de que Feijóo está na reserva activa para que poida pasar de cara nas próximas eleccións. E como viches a Pedro Sánchez onte así, a súa gravata, a súa muller vestida de vermello, a bandeira e todo este acto así americana? Os Hai Obama? dúas partes. Por unha parte, a escenificación, que me parece unha escenificación americana, como ti acabas de decir, basicamente montada para neutralizar o discurso de Rajoy de que se estaba radicalizando, pactando con Podemos e demais. De aí a gravata e a bandeira, por exemplo. A gravata, a señora, moi estilo americano. Outra cousa é o discurso. E aí que viches? Pois aí vin, hombre, que erradicar o paro e a corrupción, está moi ben dicilo, a fiscalidade xusta, valorar a cultura do respeto á xente, todas estas historias que dixo, pero obviedades, todo isto hai que, este cantejondo, isto hai que materializarlo, poñerlle patas, e dicir, como vai a erradicar o paro e a corrupción. O señor Sánchez dixo que o primeiro que iba a facer ao chegar ao goberno, se chegaba, era derogar a reforma laboral. Pois díganos usted cal é a reforma laboral que vai a facer para non espantar ao empresariado que é o que crega emprego, non? Pois eso de momento non o sabemos. Non sabemos, claro. A ver, Encarna. Bueno, a mí me pareceu todo moi antigo. Sinceramente me parece moi rancio. É dicir, nin Rajoy, nin un Pedro Sánchez tampouco se dan conta dos novos tempos políticos que estamos a viver. Me parece eso. E mellor que se vayan facendo idea canto antes, pero non se dieron conta. A mí me parece moi ben o modelo americano Obama, porque saliu presidente, pero o que sí é certo é que toda esa simboloxía é moi antigua. É moi antigo. O Estado español non é Estados Unidos, o Estado español é plurinacional, polo tanto outro, e ese modelo de non funciona, o sea, copiar modelos vencedores en outros lados non é, aquí hai que ver a realidade, claro, hai que ver a realidade na que ti te moves. E no caso de Feijóo, pois Feijóo será presidente se os galegos o votan ou non o votan. Eu non creo que sea un valor en alza en Madrid, porque eu creo que a operación que lle montaron con Dorado, que foi real, en gran parte iba orientada a eso. E a operación de Dorado, é dicir, das súas amistades con narcotráfico, non foi por casualidade, porque saleu do seu propio partido. Polo tanto, foi unha liorta interna que é real e que está aí, non o esquezamos. Entonces, eu coido que Feijóo o que pasa é que ve que aquí en Galicia tamén pode perder as eleccións, porque estamos en novos tempos políticos. Entonces, eu creo que esa é a situación, e, bueno, pois, Galiza mudou, o Estado español está mudando políticamente, e eu creo que o mellor é velo. E, bueno, pois igual que o vimos o 24M, o vamos a ver en eleccións autonómicas, o vamos a ver en eleccións xerais, e son outros tempos. A min tamén me costa asimilar, o falábamos antes de entrar aquí, pero é mellor velo así, e eu creo que están pasando cousas boas, moi boas. A ver, Marcelino. Bueno, pois eu, a verdade é que estou doblemente preocupado. En primer lugar, preocupado porque detrás de Pedro Sánchez de momento non vexo nada, absolutamente. Me parece que hai moito marketing político detrás, que hai un gran traballo de técnicos para presentar ao candidato, pero cando chegou a hora da verdad, por exemplo, a hora de pactar nos concellos, que atopamos? Nada. Un partido que o único que tiña como principio político era que non gobernara o PP. A min eso decepcioname profundamente porque esperaba que tivese criterios, principios e que pactase con aquelas forzas que compartise mínimamente programas e principios. Deuse eso, desde o meu punto de vista, non. Polo tanto, toda esta presentación mediática me parece que agacha un profundo valeiro, que é o valeiro de principios que están agardando os cidadáns. E con respecto de Rajoy, pois mira, tranquilizoume que dixera que non vai haber cambios no goberno de momento, porque esos días que iba a cambiar o goberno, creo que foi o xoves, estaba eu tomando un café cos amigos e chamoume alguén de Madrid e non puiden atender o teléfono e dixen, vaya, a ver se non é ministro, a ver se iba para ministro. Bueno, ti faz a brincadeira, pero vería moita xente pendente do móvil, non creas. Eu desde logo cortei a chamada polo café cos amigos e quedei seriamente preocupado hasta que escoitei o presidente que xa non vai cambiar o goberno. O sea, que non era por eso, non era por eso. Non era chamada. Por eso te están vos amigos, ves? Porque priorizas. A mí non me sonou o teléfono, pero con respecto a Sánchez e a Besteiro aquí en Galicia, é dicir, o Partido Socialista, eu creo que tanto un como outro están perdendo a óptica do que está a ocurrir na rúa, o que decía Encarna, non? Que as cousas están mudando, están cambiando. O gran rival do Partido Socialista non é o PP en este momento. Tamén, que é o rival natural a toda agora, que era o bipartidismo, como lle chaman eles, reinante, non? Pero o gran rival agora do Partido Socialista está en Podemos,
Ciudadanos, que son os que lle veñen zurrando pola esquerda e queren ocupar... O PP tamén, non? O PP tamén, pero queren ocupar o seu espacio. Quero dicir que o señor Besteiro en Galicia, se lle escoitades unha entrevista, cando lle preguntan por historias do Partido Socialista, enseguida rebota co Partido Popular. Oiga, non, dígame usted cal é o proxecto do Partido Socialista. O seu rival, dixeronlle un día nunha das últimas entrevistas nun medio de comunicación, oiga, creo que está usted desenfocando o punto de mira. O seu gran rival non é o PP, o seu gran rival son as mareas, que lle quitaron os poderes nas cidades, o poder nas cidades galaicas, e deixarnos relegado a segundo, ou terceiro ou cuarto puesto. Entón, neste sentido, o mellor Pedro Sánchez equivócase tamén de punto de E mira. eu creo que Rajoy se equivoca tamén nunha afirmación que fai permanentemente de que o PSOE vota co radical, o sea, de que o PSOE se alía cos radicales. A palabra radical, na xeración de 40 anos non saben nin o que é. Non saben nin o que é, non sirve para nada. Non, pero políticamente, sí, pero radical é aquel que vai a raíz das cuestións. Eso o saben. Pero para sí que o saben. Saben moi ben o que non funciona e como na nosa época o ouro de Moscú. Efectivamente, a palabra radical é lo mismo que o ouro de Moscú, trasposto no tempo, non? Entón non vale para a función que Rajoy lle pretende axudicar, lle pretende, porque a sociedade é outra, é dicir, cando hai, eso se estudiaba moi ben, cando hai unha emisión de un mensaxe, o receptor ten que estar na mesma onda, porque senón non funciona. E neste momento son frecuencias diferentes. Frecuencias diferentes. Eu vamos a ver explicación. Oye, que despedimos, Marcelino, sí. Permíteme que despida cunha anécdota, porque mira, este fin de semana, o domingo, onte mesmo, estiven en Portugal. Convidoume un amigo pintor porque lle inauguraban un gran panel nunha rotonda que tiña como base un cuadro seu, non? E ele estaba moi emocionado porque non fora cousa dos políticos, fora cousa do povo que quería ter aquel cuadro do seu pintor ali no lugar. Bueno, eso sí, tiveron que pedir a licencia municipal para poñer ese gran panel na rotonda. Bueno, o acto foi kafkiano porque o que falou ali foi o presidente da Cámara que levou todo o protagonismo e nos botou un discurso grandilocuente sobre tantas cousas absolutamente absurdas e eu dixen, isto dos políticos non ten solución, nin en España, nin no mundo. Están tan fora da realidade que non se dan conta que eles non son o centro do mundo. E, polo tanto, eu concordo nesta última idea cos dous, tanto con Pepe como con Encarna, teñen que empezar a poñerse en clave comunicativa cos votantes e cos cidadáns, porque realmente... A medida de todo isto vai a dar o experimento das novas corporacións. Si funcionan, si son capaces realmente de responder ás expectativas que xeraron cando as eleccións, pode consolidarse o cambio. Do contrario, moita xente voltará a bella política que realmente era a que funcionaba. Ou voltará, o sea, perderán a esperanza, e iso sí que é malo. E iso sí que é malísimo para a democracia. Iremoslo vendo, iremoslo comentando aquí, grazas aos tres, a Marcelino, a Encarna e a Pepe, que hoxe esgotamos o noso tempo, grazas aos tres. Non colledes vacacións, que aínda vos chamo un par de veces máis ata que collamos... Empezou onte, pero aínda temos tempo de traballo por diante. E mañá é a noite de San Xoán. Mañá noite interesante, pero nós estaremos aquí ás 9, A cacharela se pode ir despois do Faladoiro, así que será a hora de sempre analizando a actualidade. Grazas unha noite máis por estaren connosco. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.